contra nova reforma laboral. Olga, Olga, Olga será contra nova reforma laboral. Olga, Olga, Olga será contra a reforma. Olga será contra a reforma. Olga será. O Governo Central, con esta contrarreforma, alíñase clara e indiscutiblemente do lado da patronal. O PSOE, ca complicidade e apoio do PP, dande as costas, unha vez máis, a clase traballadora galega. As súas políticas non pretenden superar a crise, sino salvar dela os seus causantes. Onde está a pretendida regulación do sistema financeiro? Onde están os límites á especulación? O goberno de Zapatero convertiuse en lacayo da dictadura do capital. De aí que hoxe, con máis firmeza que nunca, clamemos que dende aquí en favor de unha folga xeral masiva que paralice o noso país para forzar o goberno a dar marcha atrás. Din Núñez Feijóo, Rajoy e Díaz Ferrán que o país o que menos necesita é unha folga. Nos o que non precisamos nin imos admitir é que se nos transfiran a nos os custes da crise, e que tampouco precisamos nin de nada nos serve un goberno galego que nada fixo a favor das e dos traballadores. O contrario, compañeiros e compañeiras, aprobando eres insustificados que condenan o desemprego a milleiros de persoas. Temos as traballadoras e os traballadores galegos que enviarlle ao Goberno Central e ao Galego e ao Partido Popular e ao PSOE unha mensaxe inequívoca de que non permitiremos ni un só paso atrás, ni un só recurte, ni unha só agresión contra dos nosos dereitos. E farémolo na rúa, movilizando a milleiros de persoas como xa fixemos no 2001 e no 2002. Aqueles que predican que non hai outro camiño que o do neoliberalismo fano para quitarnos alento e esperanza. Anímolos, compañeiras e compañeiros, a que dende o convencemento de que as cousas poden e teñen que ser diferentes, non caigamos na trampa e que a maior das fortalezas saíamos a plantar cara a quen o dictado do capital quere someternos. Ánimo, forza e adiante, a pola folga xeral. Viva a clase traballadora galega, viva Galiza, Feire Popular. Folga, folga, folga será. Folga, folga, folga será. Folga, folga.